Boas a todos e a todas, benvidos a un novo episodio de You Power Unleashed. Hoxe imos falar sobre dereitos humanos e como afectan realmente a mocidade. Porque moitas veces pensamos nos dereitos humanos como algo moi teórico ou afastado, pero en realidade están presentes no noso día a día máis do que parece. Imos comentar temas como igualdade, discriminación, redes sociais, participación xuvenil e tamén se sentimos que os nosos dereitos están realmente protegidos. Cando escoitades dereitos humanos, que é o primeiro que se vos ven á cabeza? Eu penso na liberdade e na igualdade. Eu máis ben en dereitos básicos, como educación, sanidade ou liberdade de expresión. Credes que os dereitos humanos forman parte do vosso día a día? Sí, totalmente, aínda que ás veces non nos damos conta. Claro, porque cousas como poder estudar, expresarnos ou sentirnos seguros teñen que ver con dereitos humanos. E credes que hoxe en día a xente nova coñece os seus dereitos? Non demasiado, sabemos algunhas cousas básicas, pero falta información. Sobre todo, como defender eses dereitos cando non se respetan. E pensades que os dereitos humanos son iguais para todas as persoas? Na teoría sí, pero na práctica non sempre. En que situacións da vosa vida diaria vedes aplicados os dereitos humanos? Na educación, no acceso á información ou incluso nas redes sociais. Tamén no dereito á saúde mental, que agora se fala máis del. Cal credes que é o dereito máis importante para a xente nova? Eu diría a educación. Eu creo que a igualdade de oportunidades. E o dereito a expresarme libremente. Sentideros protegidas polo de dereitos humanos? Ás veces sí, pero depende moito da situación. Hai dereitos que parecen máis sobre o papel que reais. Por exemplo, o acceso á vivenda ou o emprego digno. Credes que a mocidade en España ten as mesmas oportunidades que noutros países europeos? Eu creo que non. Hai máis dificultades económicas e laborais. Si, e sobre todo co tema da emancipación. E hai diferenzas entre Galicia e outras zonas do Estado? Si, aquí hai máis oportunidades laborais nalgúnas áreas. E tamén moita xente nova que marcha fora para estudar ou traballar. Que dereitos pensades que están máis en risco? A vivenda e o emprego. E a saúde mental, porque non sempre hai suficiente apoio. Segue existindo discriminación entre a xente nova? Sí, Por orixen, xénero, orientación sexual ou incluso aspecto físico. Pensades que todas as persoas novas son tratadas por igual? non, hai moitos prexuicios sociais aínda. E iso afecta directamente o acceso a oportunidades e dereitos. Vistes algunha situación que consideredes unha vulneración de dereitos? Sí, sobre todo comentarios discriminatorios normalizados. Ou tamén situacións de acoso que moita xente minimiza. Nas redes sociais respectanse sempre os dereitos humanos. Non, moitas veces non. Hai moito discurso de odio e acoso. Onde está o límite entre liberdade de expresión e insulto? A liberdade remata cando se ataca ou se vulnera a dignidade de outra persoa. Exacto, non todo vale por estar en internet. Preocupavos o uso dos datos persoais? Sí, porque ás veces nin sabemos cando información compartimos ou manexamos. E internet debería ter máis normas. Eu creo que sí, especialmente contra o acoso digital. Porque o acoso online tamén afecta a saúde mental e o dereito das persoas. Pensades que os gobernos respetan sempre os dereitos humanos? Non sempre, ás veces hai intereses políticos ou económicos por enriba. E se un país vulnera dereitos, a Unión Europea debería actuar. Porque os dereitos humanos deberían estar por enriba da política. E a democracia non xustifica calquera decisión. Confiades nas institucións para protexer a mocidade? Un pouco, pero creo que falta escoitar máis á xente nova. A mocidade ten capacidade real para defender os seus propios dereitos? Eu creo que sí. Sobre todo cando se organiza e participa. Serven as protestas e as redes sociais para cambiar este tipo de cousas? Ás veces sí, dan visibilidade e presión social. Hai moitos exemplos de movementos xuvenís que conseguiron cambios importantes. E que problema relacionado cos dereitos humanos cambiaríades como a nosa xeración? A desigualdade social. O acceso á vivenda. E a discriminación en todas as súas formas. Que dereito humanos valorades máis agora despois desta sesión? O dereito á igualdade. A liberdade de expresión. E pensades que os dereitos actuais están garantidos no futuro? Non completamente, hai que defendelos constantemente. Porque os dereitos poden retroceder se a sociedade deixa de preocuparse. E para rematar, que lle diríades a outros mozos e mozas? Que coñezan os seus dereitos.
e que non teñan medo de defendelos. Porque os dereitos humanos non son algo afastado, forman parte da nosa vida todos os días. Grazas por escoitarnos e ata a próxima.